Paradela é o nome dun concello que está indo de Pedrafita, camiño de Santiago, entre Sarria e Portomarín. Ten un nome que aparece outras 53 veces no noso nomenclátor. É doado emparentalo con outras palabras da mesma raíz, como parada, que aparece 55 veces, con paradiña, 5, paradella, 4 veces, paradoa, 1. O topónimo ten correlato noutras falas dos arredores de Galicia. Hai varios paradelas en Portugal, Paradiella ou Paradilla en terras asturianas e terras de León. Fora do noroeste ibérico non o detectamos. Dende o punto de vista etimolóxico é bastante transparente, a pesar de que a palabra ten un sufixo diminutivo que non é produtivo na lingua actual. Calquera persoa é capaz de adiviñar que é un derivado de parada, sitio, onde un viaxeiro ou un arrieiro facía unha parada pequena, probablemente sen pernocta, fronte á parada grande. O sitio está designado así, designando nunha época en que as viaxes se facían a pé ou a cabalo, como moito as xornadas de 25 km diarios. Estando o lugar que nos ocupa no Camiño de Santiago, o nome é moi acaído. E temos testemunhos desta palabra en datas moi antigas, desde o ano 747, unha vila de Paradela, e moitas atestacións posteriores, aínda que non sempre poidamos estar seguros de que se refiren a este concello propiamente. Pero este concello ten unha atestación segura no ano 963, nun documento da Catedral de Astorga no que se menciona un Santi Vicenti de Paratela. E iso é todo o que hai sobre o misterio etimolóxico de Paradela.